Moitas grazas. Con vos, Concha Cocos. Moitísimas grazas, boas noites, moitísimas grazas por estar aquí, por aplaudir, moitísimas grazas. Sabemos que son datas especiais, eu son Concha Cocos, a gurú emocional da pandemia, e hoxe estou atendendo aquí en Rianxo todas as peticións, teño unha chea de xente ali abaixo, pobriña, pois consultándome cousas, e eu estaba contenta e emocionada como pitonisa e como vedette por estar hoxe aquí. Estive 2 semanas a dieta, cenando infusións, para estar aquí hoxe, pois, dentro desta malla do chino. Que vai, broma. Non, estuve comendo zorza e raxo, pero en plan ayuno intermitente, vale? Un día zorza, outro día raxo, un día zorza, outro día raxo. E ese é un pouco así o segredo do meu corpo que eu ensino para amosar mulleres diferentes nos escenarios e ter novos modelos, corpos disidentes, en fin. É que hai xente que tamén fai a dieta do melón, non? Que pasa un día comendo melón ou un día comendo espárragos, sabíades? Bueno, pois eu de verdad que non sei como non teño anorexia de toda a merda que comín nesta vida, de verdad, porque comín moita, pero non vengo aquí a queixarme porque este ano comimos entre todas unha cuanta e hai que disfrutar, por iso tamén quería entrar bailando con este corpo cheo de alegría, un corpo que pasou moitas cousas como de todas, pero cheo de ilusión pro vindeiro ano, a ver si continúa. Digo, quero dicir, si ven mellor. O 2020 hai no que soltar, deixar, sí, isto como gurú, vos lo digo, e esperar que o seguinte veña un pouquiño máis alegre. Como sabedes, paso consulta de todo tipo, problemas emocionais, psicolóxicos, de parella, tal, problemas informáticos, tipo la placa base, cousas desas tamén as reviso, porque ás veces nos dá moito estrés tamén, o palier do coche tamén, arranxo paliers, en dereito un pouco, bueno, cobro 200 euros por arranxar os dous. Pois tamén fago declaración da renda, sí? Que non sabes, pois por 60 euros fago xa e todo desde o programa Padre, sí? Que eu teño tamén o programa Madre e cos dous pois facemos. Nada, que máis problemas de drogas tamén trato, sí? Que non as consigues, eu consigo chas. Claro, porque vexo moita xente, hai xente con problema de drogas. Aquí está Concha. Por entre 30 e 60 euros arranxo máis ou menos, E nada máis e nada menos, estou pro que necesitedes. Tamén a xente que nos está vendo dende a súa casa, pois que me escriban a este número que sale aquí en pantalla, que me manden un WhatsApp. Sempre quixen facer isto. O número que sae en pantalla. Concha Cocos, gurú emocional. En fin, mirade, non vos esperedes un cabaré de moito glamour, dígovolo en confianza, porque nós vimos da Lama, hai 2 anos empezamos a actuar debaixo dunha carpa, coas catiuscas, verdad, chicas? Estas chicas sábeno moi ben, viñeron de outros países, agora están traballando para nós, todo legal, quero dicir, de Argentina, de Vigo, porque Vigo é un mundo aparte tamén. E nos vimos dese xeito de traballar esta noite, pois estamos moi contentas de ter un tellado firme, de ter un chan, temos incluso un radiador no camerín, temos váteres, temos unha mesa e unhas sillas, e estamos moi felices, pero non olvidamos, nunca esquecemos de onde somos. Nós vimos da Lama, sí? Non do cárcere, sino del lodo, vale? É que non sei de que vades, como vos acabo de coñecer. Estou vos tanteando. Ben, pois nada máis e nada menos. Eu retírome agora, que teño clientela ali abaixo, e deixo vos, con un dúo dinámico total.
Ela é de Rianxo. Naceu no lado equivocado do río, pero agora está aquí. E pola pandemia, pois volveu para lá, pero non quere saber nada daquele outro lado. Ela é de Rianxo e ele é de Brión. Ela é moi intelixente e el ten os ollos azuis. Con todas vos e todos vos, Kinky Jans! Un forte aplauso! Chago e Moncho non viñeron. Nin van chegar. Non queren ter nada que ver en todo isto. E por qué? Pregúntarelo a eles cando os vexas. Serán? Negámonos a facer os cursillos de preparación. Impuxemos que fosen galego. Que máis querían? Que viñéramos eu de muradana e ti de gaiteiro? Segue sendo unha boda pola igrexa. Son rompehuevos. Se casásemos polo civil serían meus pais os que non virían á boda. Nin os meus. Ai! Oh! Oh! Será cabronazo. Quen? E non me acaba de dar unha patada. Quen? O neno! Será coa emoción ou cos nervios. Será... Por que o facemos, Xan? O que? Casar! Empeneches de ti. Polo neno é porque che facía ilusión. Pois non debeches facerme caso. Agora xa está. Aínda non. Aínda podemos volvernos atrás se queremos. É un pouco tarde, non che parece? Mira, Xan, ti e máis eu sempre fomos sinceiros un co outro. E aínda que entre nós xa estea todo dito, ás veces non está de máis volver sobre certas cuestións mentras aínda teñen remedio. Eu non te quero. Nin eu a ti tampouco, pero iso non importa. A querer apréndese. Vas comulgar? Niso quedamos, non? Sequera fun confesar. Un cura como Deus manda negaríase a casarnos. Nin ti nin eu cremos en nada disto. Iso quen lle importa? A min. É así como empeza todo. Primeiro cedes nunha cousa, despois noutra, e para cando queres darte conta, están facendo de ti un pandeiro. Nós non lles deixaremos, Canto tardaremos en tirarnos os trastes á cabeza xa? Bueno, diso non nos libraríamos ainda que nos quixésemos, Hai quen di que non duramos nin 3 semanas. Non, duraremos o que teñamos que durar, Nin un minuto máis. Sabes que é o que máis me amola? O que? Que ao final sempre estamos facendo o que outros queren. E así sempre. Pois non ten por qué. Se marchásemos agora, quedaríalles claro que non poden facer con nós o que queiran. É un pouco drástico, non che parece? É o que merecen. Xa, é un neno. Terémolo igual. Terémolo. Esqueciches de que se non é meu. Estabas disposto a recoñecelo. Se casábamos. Se non o facemos, nin sequera poderíamos vivir xuntos. E por que non? Onde? Meus pais non nos deixarían o piso. É por iso polo que o faz. Por poderte ir donde a eles. Bueno, é por botarche unha man, é por sentar a cabeza tamén, Xan, que non te pareza mal, pero isto é unha loucura. Bueno, xa fixemos outra, non sei por que non íbamos facer outra máis. Ai, teño ganas de devolver.
Será o neno, ou a emoción, ou os nervios. No, é todo isto que me fai sentir moi mal. Mira, eu voume dar a volta e vou sair desta igrexa pola mesma porta pola que entrei. Ti podes vir comigo ou podes quedar aquí e facer como que a cousa non vai contigo. Se te vas agora, xa te podes ir esquecendo de min para sempre. Serás cabrón. Sereino. Eu declárovos marido e muller. Fantásticos, quinquillans, aquí estou. Ben, agora ven un número poético, estupendo, que vai representar unha rapaza que ven dende Rosario, Arxentina, a única arxentina que lle dá igual que morrer a Maradona. Ela pensa en todos os fillos que deixou polo mundo e todas as mulleres que maltratou e está pues, tan tranquila, ¿no? E feliz incluso de que se fora. É así, el fútbol es así, que le voy a decir. Pois, como vos digo, tamén un pouco o número que nos trae Diáspora Teatro fala das despedidas, das novas vidas que poidan vir despois. Estamos colocando aquí, porque o teatro é así, e os títeres tamén, todo o seu escenario, porque hoxe de aquí van a sair moitas palabras bonitas, moitos non me olvides, e imos aprender moito. Incluso saca patacas con ovos fritos. Tedes fame? Mais ou menos. Moito cuidado, María, que aquí ten unha fame en Rianxo, miña nai. Pois, sin máis dilatación, con todas vos e todos vos, María Dobronik. Un aplauso moi forte. Son lindas, non? O máis parecido que atopei as naturais. Si, xa sei. Imagino o que estás a pensar. Como eu, que odiaba tanto as flores artificiales, como é que agora? Tantas cousas son distintas agora. Eu mesma estou abraiada, Roberto. Non me recoñezo, e ti tampouco me habías de recoñecer. Estas, non me olvides, non murchan, non necesitan auga, nin hai que cambialas cada semana. Eu, a semana que ven, non vou vir, nin a outra. Vou de viaxe. Si, xa sei, Roberto, xa sei. Imagino o que estás a pensar. Como eu, que odiaba tanto moverme da casa, que non quería ir ni canda a ti, a aldea, as fins de semana. Ben certo é que non me gustaba sair, Eu quedaba na casa, cuidando das plantas, cambiándoles la terra, limpándoas, folla por folla, e sobre todo, falándoies. Falaballes moito. Bueno, a decir verdad, só falaba con elas. Quero decir, das miñas cousas. Ti estabas sempre tan ocupado, Roberto? Tiñas tan pouco tempo? Agora sí tes tempo de abondo. Pero non te preocupes,
Non por eso vou te incomodar. Sabes que sempre fui moi discreta. Volvendo ao tema este de que non me gustaba sair, ocúrreseme que tal vez tiña medo. Debes estar pensando que son un idiota, pero tiña medo. Medo dos outros, medo de parecerles parva, medo de que non me aceptaran, que sei eu. Medo. E agarrábame aquelas terribles xaquecas, lembras, non? Horas enteras, deitada, cos panos fríos na fronte, ata que a dor desaparecía. Agora non me doe máis a cabeza. Nadiña, Roberto. E xa non bebo. Porque vos sabías que eu tomaba, non? No armario. No medio da roupa, moi ben dobrada e gardada con resendo a lavanda, agochaba a petaca de vodka. Claro que era máis difícil agochalo a lento. Ti sabías, Roberto, sabías, pero non te importaba. Empecei ao perder o segundo de embarazo. Cando estabas a chegar, como sabía que non soportabas verme chorar, tomaba uns grolos. Así era máis fácil para os dous. Oxalá, de aquela, adoptáramos un bebé. Cando te falei diso, truxéchesme a Cati. Que silandeiras, meu Deus, son as tartarugas. Pasaba horas co orella pegada á cuncha, tratando de escoitar se emitía algún tipo de son. Nada de nada. Eu que tanto había soñado coa algarabía dos fillos. Un día li nunha revista que as tartarugas só chían cando sinten unha dor intensa, un sufrimiento indescriptible. Ata que empezou a obsesionarme esa idea, non sabía o cruel que eu podía chegar a ser. O necesitaba oíla chiar. Lembras, non? O bo do doctor Terra non daba entendido como o pobre animal cravara a agulla. Aínda en sonos, persígueme ese chío. Espero que Cati me perdoara. En fin, agora todo é distinto. Ti tes o silencio que querías e eu marcho de viaxe. Vai ser unha longa viaxe. Hai durar o que duren os cartos. Vendín a casa da aldea, Roberto, e tamén o piso. Sí, xa sei, Roberto, xa sei. Imagino o que estás a pensar. Seguramente estás te lembrando de aquela oferta tan boa que nos fixeron cando ti querías vender a toda costa e eu non quixen. Angustiábame tanto ter que irme da miña casa que puxame firme e ficamos. Podes estar tranquilo, Roberto. Fechamos a un moi bo prezo. Non tanto como nos ofreceron de aquelas, pero está ben. Que digo ben? Está moi ben. Abonda para uns cantos meses en Grecia, percorriendo as súas illas, afundindo os pés nas súas brancas areas, bañándome espida no mar. Espida? Tu le aches, Celina? Bañándonos, Roberto.
e podo irte. Podo ir perfectamente o que estás a pensar. Que son unha completa idiota, que alguén estás a aproveitar de min, que me van deixar tirada, sin un peso, na ruína. A vida dá unhas voltas tan inesperadas, Roberto. Eu xamais hubiese imaginado que a ti, ia de verte a miña felicidade de hoxe. Imagino o que neste momento está a pasar pola túa cabeza. A listaxe completa de coñecidos e amigos e ata adivino en quen estás a pensar. Novo do Dr. Terra, o que operou a Cati. Este tipo, digocho eu, Selina, digocho eu, este tipo está moito máis interesado en revisarte a ti que a tartaruga. Non me facías ningún favor dicíndome eso, Roberto, igual xa non me importa, porque son feliz e ti tes que ver con esa felicidade. Ao principio non foi así. Ao principio doeume. E non porque non o imaginara. Tan parva non che son. Pero non é o mesmo imaginar que ver. É distinto. É ben distinto. E foi no velorio. Porque apareceu no velorio. E cando entrou, todos miraron para outro lado, fixéronse os parvos. Ninguén quería darse por enterado, porque todos lo sabían. Entón, veu cara a min e preguntoume: ti é a muller de Roberto? Eu dixen sí, coa cabeza, e estreitoume nun forte abrazo. Eu non fun quen de reaccionar. Era como se o corpo volviéraseme de area. A xente mirábanos, cos ollos abertos como ovos fritos. Quizás foi por eso que alí, na mitade do velorio, asaltoume un desexo incontrolable de comer ovos fritos con patacas. Como cando te esperaba ata tarde, ti non dabas vido. Entón, ia á cociña e lavaba e mundaba 5 patacas grandes e devoraba unha fonte enteira, tríplica abaixo. Foi como se ela lera o meu desexo, porque dixo, imos, e levoume do brazo ao bar de esquiña. Comín 2 pratos. Un detrás do outro. Ela mirábame en silencio, sin dicir unha palabra. Esperou a que rematara para preguntarme: sabes quen son eu? Recién entonces a mirei de arriba a baixo. Doeume, Roberto, doeume vela tan linda, máis nova que a min, e saber. No enterro xoramos xuntas, abrazadas. O máis extraño sucedeu despois. Volvimos no mismo coche e ela baixou na casa. Entré ao cuarto, ela me seguía. Fun ao vestidor onde estaba a túa roupa prolixamente doblada e guardada e comecé a tirarlo todo polo chan. Ela axudábame en silencio, sin dicir unha palabra. Despois fun a buscar as tesoiras. E empecé a cortalo todo pola mitade. As camisas con monogramas, as garabatas de seda, os traxes, os pixamas, os calcetíns, os calzóns, mitad para ela, mitad para... Parecía que repartíamos os teus restos, Roberto,
e esgotadas, ficamos dormidas. Na mesma cama onde tantos anos ti mas eu dormimos xuntos e tan lonxe un do outro. Roberto, puedo oírte, Roberto. Sé perfectamente o que estás pensando, pero non pasou nada. Ese día non pasou nada. E sabes unha cousa? Foi moi raro decatarme de que, antes de coñecela, eu xa coñecía o seu cheiro. Cheirara-o tantas veces na túa roupa e na túa pel, que ese cheiro dela érame familiar e querido aínda moito antes de afundilo o nariz na súa pel, branca e suave. Non te desacougues, Roberto, que non vou a contarte detalles. Sabes que sempre fui moi poderosa e niso non cambiei. Está empezando a chover, Roberto. Caen unhas pingueiras gordas e pesadas que mollan meu corpo e a túa lápida e as árbores e as non me esquezas. A Cati deixeina nun zoolóxico. Ni ben a puxeron coas demais tartarugas, unha chegouse e montouna. As tartarugas non chían só cando sofren. Tamén o fan cando senten prazer. Estou segura, segurísima, que Cati me perdoou. Adeus, Roberto. E gracias. Dejé un quilombo. Fantástica, María Dobrónic. Moitas grazas, compañeira. María Dobrónic é licenciada en Psicoloxía. Dices. Aquí todas somos licenciadas nalgo, pero estamos aquí na licenciatura do cabaré e do varietés, que é o camiño que escollimos. El varietés os hará libres. Moitísimas grazas. A continuación, bueno, temos as Áureas no escenario e temos aquí detrás de min, non sabemos o que todavía, e medo me dá cada vez porque a terceira edición do Titir Iberia, festival patrocinado por Tintes Iberia, no que contamos con Borja Insua e sempre nos sorprende. A min dame pánico que poida acontecer. Ai, non era detrás daquela, sino que era detrás desta. Rabo de boi, rabo de besta. Todo listo? Licenciado Insua. Puto caso. Isto soe ser así normalmente. Cando estamos na lama tamén, e nun sitio tan digno, pois continuamos cos comportamentos habituais. El hoxe trae un número instrumental, sí? Trae a Juan Quinquín, que é un pianista cubano que nos costou unha pasta traelo ata Rianxo, e aquí ven paseniños sen facer ningún ruido, suavecito. Aquí ven, e ven o seu representante tamén, que se chama Amancio, vale? Calquer parecido co Amancio de Arteixo é pura coincidencia. Moi ben, todo colocado. Ai, lo que tiene que improvisar una. Está colocado, señor? Sí. Faltalle pouco, bueno, non pasa nada, moita xente, faltalle pouco tamén. Digo, para lograr os seus soños, falta pouco para algunhas cousas, pero non falta nada para o fin do ano que mañán logo imos celebrar. Trouxechedes champaña e uvas, bueno, logo vos damos nós, porque aquí hai unha produción enorme.
aquí a produtora morreu o demo, trouxo de todo, mesmo atreveuse a traer unhas necoriñas, que non sei se vos gustan, pero hai para todas. Centolas, nécoras, un poquinho do marisco noso. E aquí continuamos con este momento, sí. Pois con todas vos, Borja Insua e as Áureas. Un aplauso, por favor, para estas rapaciñas. Home, por favor, carallo. Boas noites a todas. Carallo, canta xente veu hoxe de Rianxo. Boas noites. Boas noites, home, boas noites. Non teñan medo en expresarvos. Así me gusta, home. Ainda nos quitaron moitas cousas, pero algunhas cousas ainda nos quedan. Boas noites a todas e a todos, como vos digo. Estas rapazas que ben tocan, carallo, se as collo eu de representante, levo-as ao máis alto donde se pode chegar. E logo esa presentadora, Concha Cocos. Concha, Conchita, pero que ben o fai, non si. Se engancho eu, se engancho levo aos mellores teatros de Madrid e de Barcelona e do resto do mundo. Bueno, eu hoxe estou aquí para presentarvos a un artista que chega nada máis e nada menos que dende a lonxana illa de Cuba. Con todos vós, Juan Quinquín. Juan Quinquín, está preparado? Veña. Hola, buenas noches a todas y a todos. Es un placer para mí estar aquí en Rianxo a presentar esta cancioncita que les voy a traer desde mi tierra linda, Cuba. Rianxo, qué buen pueblo. Vamos allá. Vamos, maestro. ¡Vamos a palmas, compañeros!
cosa se está poniendo buena. ¡Arriba, Cere! ¡Vamos, Juanita! ¡Pepita! ¡Vamos, Consuelo! ¡Arriba! ¡Vamos, Pepito! ¡Dale ahí, candela, mi niña! Vamos a bailar, enseñarle aquí a Rianzo cómo se va la cosa en Cuba, hermano. ¡Oh, chica! ¡Pero qué guapa que son, mi hermana! ¡Ay! ¡Hoy! Tremendo cansancio hacer. ¡Oye, Juan Quinquín! Un fuerte aplauso aquí para este artista. Por favor, ¡Oye, Amancio! Creo que se me quedó la mano al revés. Pero levántate de ahí, hombre. ¿Pero cómo estás aquí deitado? Pero estos cubanos, por favor. Así que ya sabedes, amigos de Rianxo, si queredes a este artista para as festas de Rianxeira, xa sabedes, 50.000 euros, non hai problema ningún. Hasta a próxima, compañeros. Adeus. Señoras e señoras, aquí están as áureas fantásticas. Moitísimas grazas, amigas. Ben, agora chega un momento importantísimo, sobre todo para vos, porque é o momento da Rianxeira. Non haimos cantar, non vos preocupedes. Non chegamos a eses puntos. Chega o momento dunha Rianxeira de honra, unha muller, unha poeta espectacular que era moi adorada e moi venerada por Manuel Antonio. Ela vive aínda, Ela tamén foi moi aplaudida por Castelao. De feito, coméntase que cando estaban no exilio ali en Bos Aires, pois el como que un pouco lle facía as beiras, non? Pero ela rexeitouno por ser el federalista e ela nacionalista. Unha muller de bo gusto e con valores na vida que hoxe está aquí para celebrar con vos a entrada do ano próximo e a fin de ano deste ano. Así que un fortísimo aplauso á próxima alcaldesa de Rianxo, Esther Carrodeguas. Cuidado que aí ven.
Comerúa, sou Pepa Villuela. Teño unha inestabilidade perimetral, é algo que estamos habituados, os cambios, non pasa nada. Moitas gracias, Riaxo, por estar aquí neste día tan especial. Hoxe eu traio-vos un poema champañado. Parecíame un poema que está xa en xira dende 2014, que eu recito sempre en fin de ano, porque é un poema que serve para sempre en fin de ano, e que hai que reciclar, porque sabedes que a cultura se recicla e que hai que aproveitar as cousas de outros anos que sempre serven, non? Que non hai que deixalas ir. E aproveitando a ocasión de estar aquí o 30, pois non dixen eu, pa que escribe outra cousa? Vai alá, di así. Atención que non me penso mover do trípode, que si non... Poema achampañado. Comer uvas e brindar e cantar que viva España. Comer uvas, esquecer, limpar pasados, que os pasados doen menos ben purgados con champaña. Comer uvas, desexar pro novo ano, menos kilos e máis cartos, como sempre en fin de ano. Recitar un poema en fin de ano, un poema, sí, un poema case en branco, un poema cun millón de luces LED, que veño de Vigo e ténseme que ver. Escribir un poema champañado, un poema, sí, un poema para sempre en fin de ano. Non meter a Feijóo renovando o cargo na UVA 9, nin a Pedriño na 4, nin a Pabliño na 5, nin a Simón na 10, non meter a Illa no medio do mar. E falando de mar, non meter a Pescanova pescando millóns nas uvas na UVA 2, nin cociñar na kitchen o poema, nin no menú de fin de ano non vai a ser que nos espíen por detrás. Non facerlle un Brexit eterno, extendido e dilatado a este poema, e non convidar ao poema nin a Bolsonaro, nin a Johnson, nin a Trump, nin metelo nin sacalo do poema a Trump, pero sobre todo non ter que meter no poema unha protesta universal para dicir que as vidas negras valen o mesmo que as demás, como se non nos houbésemos xa. Non pagar este poema cun ingreso mínimo vital por non ter de onde rascar, nin meter Siria, nin Moria, nin Beirut, non facer indultos, nin a Kobe Bryant, nin a Maradona, nin a Plácido Domingo, perdón, non volverá a ocurrir. Non viaxar a Arabia Saudí dende o porto de Vigo, co demérito, digo, non viaxar a ningún lado no poema, porque non se pode viaxar, mellor quedar na casa do poema. Na casa sempre se pode falar a lingua vehicular, non meter a lei celá, como moito meter o Pazo de Meirás. Escribir un poema champañado, iso que iría para hoxe, escribir un poema case en branco, luminoso e divertido, como sempre en fin de ano, un poema irónico, político, sarcástico, humorístico, como sempre en fin de ano. Pero que facer co COVID no poema? Como non meter o COVID no poema? Que facer coas mortes? Coas mortes que ainda nos quedan por chorar. Como rematar este poema sen as mortes que ainda teñen que chegar? Onde acaba o ano e o poema? Quen nos pode vacinar contra o medo que virá, contra o medo que xa está? Escribir un poema en fin de ano, este ano, un poema achampañado. Este ano de brindar sen bailar, de bailar sen tocar, de tocar ilegal. Este ano de colas de fame no Nadal. Escribir un poema confinado, iso querería. Un poema para que quedar aquí para sempre, confinado, entre as letras do poema. Moitas gracias. Un aplauso para as áureas, moitísimas grazas, chicas. Podedes ir a tomar as nécoras. Non esquezade a mascarilla, por favor. A mascarilla, que estou notando eu que temos algún despiste con iso. Tedes que perdoar, Tedes que perdoar que en algún momento... Moi ben, e agora ven unha historia... Eu estou aquí ás veces que non sei por onde me veñen. Vou dar un dato histórico, é que no 1950, en Santiago de Compostela, pois recibiron unha visita do generalísimo, aquel, o que enterramos 2 veces. Sinto ter ofendido algunha sensibilidade. En fin,
daquela o que nos coñecemos agora como hostal era o Hospital dos Reis Católicos, entón para a visita do Generalísimo evacuaron a todos os pacientes, botáronos dali, que é unha cousa moi lóxica para que este señor puidera dar un paseo, non, por Santiago, facerse uns selfies, non, ali no actual hostal, agora é o Hostal dos Reis Católicos, claro, é increíble, un hotelazo, pero aquela noite vagaron por Compostela diferentes personaxes. Hoxe temos aquí a 2 ou, se callar, a 3 deles. Eu retírome xa e deixo vos con Quinquillans. Adiós, mi chaparrita, no llores por tu Pancho, que si se va del rancho, muy pronto volverá. Verás que del Bajío te traigo cosas buenas, un beso que tus penas muy pronto olvidarás. Los moñitos pa' tus moños y pa' tu mamacita, rebozo de bolitas y en aguas de percal. ¡Ay, qué caray! É que sea a última vez, padre, que para chamar a miña porta se pon a cantar aí chaparrita ao pé da ditosa ventá. Que quere? Que todo mundo saiba que ás veces o corpo me pide darlle cama de balde. Pitita, coño. Que ainda van pensar que nos escoite, que entre ti e máis eu temos algo. Que máis quixera. Ás veces deixo dormir aquí, cando chega tarde ao hospital e xa pecharon. Xa. E aí acabou a historia. Xa. Ai, sabes unha cousa? Botarme á rúa, sabes? Ah, natural. A 3 desgraciados tiven que aloxar eu hoxe con pinta de moribundos. E ni unha cuña lles deron eses lambóns do hospital para que non se foran de vientre por eles. Daí que viñéramos con certa urxencia. Iamos ao casino a falar con don Servando para que remedien esta desfeita. E aquí, o meu amigo Cañete, mira, Cañete, aquel dali. Ah, encantada. Non loce como é de percepto, como podes ver. Ai, e vostede si, non? Bueno, Ande, deixeme poñer ben ese colariño, home, que non sei que dá verllo así. Oi, o teu marido ás veces levaba pajarita, non é? Ás veces non, sempre. Que ele era moi mirado para eso da elegancia. Xa. Sabes, Cañete, morreu o home na guerra, sabes? Será cínico. Na guerra. Onde iba xa que parara a guerra? Pasearon eses amigos seus por despeito, como a tantos outros. Bueno, eran falanxistas. Non, señor. Requetés. Que ás veces non sei nin como sigo mirando ya a cara. Ti, se falo con eles, ben sabes polo que é, non é porque comulgo coas súas ideas, Eu sigo sendo monárquico e iso distancianos irremediablemente. Vostede o que é un camándulas. Voulle buscar o traxe. E dígolle unha cousa. Tome. Léveno e non mo traian de volta. Ai, a quen se lle conta. E váyanse canto antes que poidan daqui. Xa. Poñerse a cantar aí chaparrita ao pé da ditosa ventá. Oi, pois... Que se lle conte. Antes gustaba, pitita. Antes sí, pero agora reformei. Xa. Agora, ademais da pensión, teño un posto no mercado. E teño que guardar as formas e non quero que mo quiten. Home, se queres veño outro día así, con máis tempo. Ben, sabes que ninguén como a min para aliviarte ese puntiño que se che pon sempre nas costelas.
Xa aprendín a aliviarme eu soa. Ai, pero non cheo mesmo, petita. Largo! Vayan lustrar eses zapatos, que non sei que dá verllos tan cheos de merda. Ai, a verdade é que con estes roupaxes desmerecen, Hai unha cousa, petita. Só por matalo verme, Iso que me tiraches antes, mentre eu cantaba Ai mi chaparrita, que era? Auga ou mexos? A pedra aínda está mollada, non? Que? Pase o dedo e probe. Se alimenta, xa sabe o que é. Ai, me cachinela. Adiós, mi chaparrita, no llores por tu Pancho. Vente aquí, Cañete, que si se va del rancho, muy pronto volverá. Moitísimas grazas, Quinquilláns. Agora estamos xa rematando o noso Titiriberia e chega un dos números máis fortes, unha rapaza que foi paciente miña moitos anos. Paciente moitos anos, está xa casi recuperada. Entón levámola aos espectáculos para que vaya, saindo adiante, pero quen estivera o ano pasado vería que usaba camisa de forza, pero este ano xa non. Ímola presentar, Mirta, ven a ver que tal nos sae. Sí, ben, pois entón, esta rapaza que ven agora é unha diva moi grande, que estivo no máis alto e no máis baixo tamén. Estivo en todas partes. Ela, dende Malpica ata Santiago ata San Sebastián, percorreu moitísimos sitios e agora está aquí en Rianxo, para todas vos e todos vos. É un número delirante, verdadeiramente delirante. A que sí? Se me va un pouco. Ben, ela dixo que a presentáramos con moi poucas palabras, pero sí que anunciáramos que vai estar aquí co seu último marido. Cando dicimos último, pode ser que sexa o derradeiro. Así que esta gran diva, pero elegante, que nunca vichedes cousa igual, chámase Pajarito. Un forte aplauso. Walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Wow. Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me. 'Cause I need you, I'll treat you right. Come with me, baby. ¿Hay alguien? No se ve, ¿se ve? Sí, entera. Sí. Bueno. Ay, qué nervios, me cago. Tranquila, pajarito. Señoras y señores, damas y caballeros, ladies and gentlemen. Para todos. Voy a probar de este lado. O meu nome é Pajarito e son patrimonio da humanidade. Gracias por ese aplauso tan espontáneo.
Sí, vale, estuvo moi ben ese aplauso. Sí, moi espontáneo, moi... Que se ve que vos salió aquí de dentro. Pero eu teño que decir unha cosa, eu son unha diva. Se me ve, non? E veño aquí a facer un número de cabaré. Entonces, como se recibe as divas nos grandes teatros como este? Con fortes aplausos, pero, con chiflidos, con ánimos. ¡Que pernas! Me podedes decir cando queirades. Son... Gracias. Que nervios, me cago. Bueno, entonces me voy a volver a presentar, vale? E a xente se volve tola. Non vos vexo, pero dixeronme que era desmogollón. Non vexo nada, pero me dixeron, tú tranquila, está... ¡Ah! Non se me notou, non? Bueno, tamén teño que decir que, claro, con vos sodes poucos e eu fai moito que non piso un escenario. Así que vamos a ver que podo facer, vale? Esto era aquí, esto era aquí... Ah, iso, me volvo a presentar. E entón a xente se volve tola, se tira dos pelos. Ese chico que creo que ten gafas. No, a ver, dame de luz de público un segundín. Xa sei que non o pedín, perdón, es que soy unha diva. Ai, pois entonces, ese chico aquí se quita as gafas, quita a mascarilla, a chaqueta, baixa os pantalóns, chega un pajarito, vale? Me está haciendo así, creo que quiere temita. Estou traballando. Esto me parece. É que facía tanto tempo. Bueno, es Ricky. Fuerte aplauso para Ricky. Ay. Bueno, voume volver... Xa está. Voume volver a presentar. Este chico se volve loco. Aquela rapazada ali tamén. Tira uns dos pelos, chiflidos, aplausos, que pernas, vale? Chon, chon. Chon, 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 chon. Atención o cuiño de diva que teño, Chon, chon. Opa. Son meus. Chon, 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 chon. Señoras e señores, damas e cabaleiros, ladies and gentlemen, o meu nome é Pajarito e son a número 1, pero son a número 2 tamén. Son sempre a terceira en discordia. 4 esquiniñas ten a miña cama. O quinto elemento levo eu dentro. Teño un sexto sentido, 7 vidas como os gatos, ahora e son a octava maravilla do mundo! Ai, que non vexo. Que exagerados. Bueno, ay, qué nervios, me cago. Ricky, ¿estás preparado? Sí. Vale, vamos a esto era así, a distancia. Somos unidad familiar. Sí, así. Uy, Ricky, ¿estás bien? Sí. ¿Preparado, técnico? Ay, qué nervios, me cago. ¡Música! ¡Música! Come on, babe, why don't we paint the town? And all that jazz, I'm gonna rouge my knees and roll my stockings down. And all that jazz, start the car, I know a whoopee spot where the gin is cold but the piano's hot. It's just a noisy hall where there's a nightly brawl. And all that jazz. Slick your hair and wear your buckle shoes. And all that jazz, I hear that
Father Dip is gonna blow the blues. And all that jazz, hold on, hug, we're gonna bunny hug. I bought some aspirin down at United Drug in case you shake apart and want a brand new start to do that jazz. Skidoo. And all that jazz. Hacha! Whee! And all that jazz. It's just a noisy hall where there's a nightly brawl and all that jazz. Listen, your husband ain't home, is he? No, her husband is not at home. Find a flax, we're playing fast and loose. And all that jazz. Right up here is where I store the juice. And all that jazz. Come on, babe, we're gonna brush the sky. I bet you lucky Lindy never flew so high. 'Cause in the stratosphere, how could he lend an ear to all that jazz? Oh, you're gonna see a shimmy, shimmy, shake. And all that jazz. Oh, she's gonna shimmy till her daughters break. And all that jazz. Show the way to Parker girdle. Oh, her mother's bloody curdle. Did she hear her baby's queer for all that jazz? All that jazz. Come on, babe, why don't we paint the town? And all that jazz. And all that jazz. I'm gonna rouge my knees and roll my stockings down. And all that jazz. And all that jazz. Start the car, I know a whoopee spot where the gin is cold but the piano is hot. It's just a noisy hall where there's a nightly brawl. And all that. So that's it, huh, Fred? Yeah, I'm afraid so, Roxy. Oh, Fred. Oh, Fred. Yeah? Nobody walks out on me. Sweetheart! Oh, don't sweetheart me, you son of a bitch. Whoopee! I gotta pee. Oh, I'm no one's wife, but oh, I love my life and all that jazz. That jazz. Dende o comezo Foxtrot foi tan fácil de aprender en Nova York que pronto puiden ser raíña do concert. O meu reinado aportou entre toda a xente ben admiración e o Fox comigo aínda foi mellor. Luces, sorrisos, pracer, ansias loucas de bicar e de adorar
fundido no querer un ser en outro ser. É o que sempre eu vin neste mundo soñador do esplendor. Por iso nos salóns eu digo así: eu son en toda Nova York a elegante triunfadora que invita a sentir. Son co esplendor do rei Foxtrot, unha estrela que arrola ilusións de amor. Eu son en toda Nova York a elegante triunfadora que invita a sentir. Son co esplendor do rei Foxtrot, unha estrela que arrola ilusión de amor. Tengo amor en inglés, case a mesma expresión que no francés, pois cos seus anfazos resulta un practicón. O alemán pode ser coa súa obstinación por traballar un gran perigo para a muller. O español é mundial porque para o amor é ideal, igual que o sedutor Don Xuan Conquistador. En un país tan glacial arde a revolución con tal paixón que o ruso é un abrigo colosal. Eu son en toda Nova York a elegante triunfadora que invita a sentir. Son co esplendor do rei Foxtrot, unha estrela que arrola ilusión de amor. Eu son en toda Nova York a elegante triunfadora que invita a sentir. Son co esplendor do rei Foxtrot, unha estrela que arrola ilusións de amor. Moitas grazas. Fantásticas as áureas co seu foxtrot. Bueno, queridas amigas, xa está a produción sacando dos tuppers as nécoras traídas de Vigo, da ría de Vigo. Tamén, bueno, chegaron toneladas de mexillóns de Moaña que xenerosamente pois nos ofrecen ali as compañeiras das bateas, así que nada, idevos acomodando que ahora xa irán pasando pois como nos avións, unha bandexiña, sí, para non compartir. E ben, chegou o momento final, eu estou emocionada con esta capelina que me fixo a miña cuñada, que non sei se me fixo un regalo ou unha putada, pero bueno, aquí ela puxolle todo o amor, eu logo mandarelle unha foto deste momento. En fin, hai que ser agradecidas porque foi un ano moi duro, xa digo, hai que deixalo soltar e lembrarvos o meu número de teléfono que aparece aquí en pantalla. Este momento para que se quede fixo así o teléfono no pronter e me mandedes whatsapps coas vosas inquedanzas e os problemas e eu pois xa vos cobrarei o que deba, non? O remate da consulta, nunca máis de 200 euros, vale? Algo así, un favorciño que vos fago. En fin, chega o momento de tomar as uvas, sí? Mentres vos colledes as nécoras e para iso recibimos cun forte aplauso a Esther Carrodeguas. Amiga, non sei onde poñerme, escolle ti primeiro. Boas, Agne, que tal? Encántame, perdón, é verdad que dixen mal. Cristina Pedrocha, non? Recén chegada da Rocha, ademais, compañeira, collo teu dunha foco. rocha que había ali. Vénteme pa aquí, colle luz que estás na túa vila. Pero mira, tenemos que poñernos cada unha nun foco. Ai, pode ser, bueno. Bueno, eu tamén porque estou un pouco como unha foca, pero quería un foco para min. Por favor, estás estupenda. Non te mira manoses que ve, tanto. que distancia. Chica, que protocolo, como eres. Encántame. É que mira, viño cos guantes, cos plásticos xa para que non me moleste ningún virus. E con toda esa seda que te traes entre mans. Bueno, estamos listas. Vas brindar? Eu vou, sí, pero primeiro, como é o protocolo? Uvas ou...? O protocolo é desinfectar as uvas. Vale. E logo comelas. Entón, claro, bueno, eu vou usurpar a profesión de poeta e vou recitar entre cada uva. Moi ben. Ti axúdasme a dar as badaladas. Vos tamén, e aquí as áureas. Non, eu vou dar os cuartos primeiro.
Os cuartos, que digo os cuartos de tilín, tilín, E tilín. cantos cuartos tocan? De momento non vou repartir nada, porque pouco teño, tamén vos lo dixo. Eu penso sempre, cada vez que me vexo así, en facer as oposicións. E parar esta farsa. Pero bueno, cando vos vexo así felices a través da mascarilla, digo, mereceu a pena ou non deixar o fillo ali como puiden, verdad, e estar hoxe aquí. O meu fillo está... O teu fillo está enorme. Está enorme. É que co pai que ten e a nai que ten, que está precioso, está como un repolo, perdona que te está como un repoliño. Deixeino ali. Compañeira, de verdade, iso que non tomamos nada, nin disolvón tomei po catarro. No, en serio, está aberta. Está aberta. Entón, eso vai despois das uvas, porque de verdade aquí en Rianxo igual é distinto. En Moaña somos xente moi discreta. Pois entón vou dar os cuartos, vale? Abride ben os bolsos. Ahora diredes, ahora que acaba, empeza a ser guai este festival. Vou nos dar, Atención, que fun a un conservatorio para isto. Fin. Por favor, señor, aplauda. Un conservatorio tibetano. Non pense que fun a Pontevedra. Estive no Tíbet ali apartada moito tempo. Imos coa primeira, entón ela fai tin e nos dimos unha. Unha. Veña. Unha! Que non pare ningunha. Dúas. Movémonos las dúas. Tres. Me ves y no me ves. Un pouco de chimoballo, ¿no? 4. De 4 a 4. Moi ben, que referencias, Dios. 5. A estudar con ahínco, ¿eh? 6. Viva Teis, que é un barrio de Vigo. 7. A vacina se mete. Ai, moi ben, que precaución. 8. Que te dean, biscoito. 9. Viva o Grove. Viva. 10. Viva Foz. Bueno, viva Fez. Joder. Está difícil, 11. 11, que rima con 11? Que rima con 11, bronce. A cona de bronce. Moi ben. 12. Ai, que todo sexa un goce. Veña aí. Veña aí, dalle o cuenco tibetano. Agarrámela con la mano. Veña, amiga. Le dome unha uva aí. Dame aí, moi ben, Ane. Que tal? Non pensei que me foras dar. Que maravilla, por todas vos e todos vos. Por todas. Moitísimas grazas, de verdad. Moitas grazas. Eu non bebo porque son diabética. Bueno, que carallo, hoxe. Diabética e vegana. Agora sí, manteñan ese aplauso porque van a pasar por aquí todas as artistas desta noite. Primeiro, Esther Carrodeguas. Que xa está. As Áureas. Os Quinquillans. Tero e Lucho. Pide por aquí. Padre. María Dobronic. Borja Insua. E as Áureas e eu humildemente Iria Piñeiro. Moitísimas grazas. Pajarito, que no te veía. Que vos miren ben, ata a próxima. Oxalá poidamos volver. Non sei que facer. Aí nos vamos. Moitísimas grazas, ata a próxima.
que non vexo nada.